Hoxe estamos en Ribadumia porque imos vivir unha xornada de traballo cos voluntarios de emerxencias de Protección Civil de aquí. O presidente Andrés, que tal, como estamos, Andrés? Buenas tardes. Ti canto tempo levas traballando en Protección Civil? Bueno, en Protección Civil levo sobre 32 anos. A modo, Pero en Ribadumia levo 29 anos. Aquí non hai policía local e entonces, bueno, a maioría das cousas que hai que facer, sobre todo os servicios sociales, todas as velutinas, e as festas e todo isto, pues, todo temos que cubrir nós. Imos aló. No. Non este coche? Entón este? No, é aquel. Pero cantos kilómetros ten este coche, Andrés? 886.596. Sí, Iso son varias veces a volta ao mundo, pero claro, ten 38 anos ao lombo. Vou presentar un compañeiro que ten o seu coche a disposición da agrupación tamén, que é Manolo. Este coche de Protección Civil, pon aquí, Protección Civil. O coche é particular, pero, bueno, uso en operativos, para señalizar tamén peligros. Pero está o servizo igual dos demais. Pois, igual, pero máis ou mellor, porque este ten que cada sitio que outro non entra. Certo, aparca mellor con este. Este non é, se hai que ir á festa do viño ou tal, este aparca non calquera sitio. Máis que entres por calquera camiño. Río para Manolo dos Vives. Sí, adiante, dime. Que me comunicaron que hai un niño de latina só. Vale, pues en 10 minutos nos acercamos ali para ver como estáis. Podo ir contigo, porque entendo aí desos dous, non? Podo ir contigo no coche? Sí. Moia cousa, ti non tes carne, Manolo? Eu estuve no perdido, que deixen eu. Como foi que ti decidiches participar ou alistarte en Protección Civil, se esa é a palabra? Xa me gustaba, xa estuvera en Sanxenxo nos anos 90, sempre me gustou pois colaborar coa ciudadanía, non fago por interés ningún, nin con ánimo de lucro. Dime unha cousa, Manolo, pero a ti nunca te vacilaron por ir así co coche con carné? Incluso a xente que vai conducindo pola estrada. Sí, a veces é como vergonzoso, a xente parece que te ve de outra maneira, que é ser inferior aos demais. Agora, desde que retulei o coche, cambiou non a min o respecto a min, senón respecto ao coche. Hola, que hai, chicos? Mira, estás fría a uns 6 metros de altura, está ali. Parece un balón de fútbol, Poñemos o spray este que temos e despois actuaremos. Epa! Cando non se pode, pois, o único que nos queda é chamar a Mancomunidade os Salés, que teñen xa unha escopeta para eso. E xa me dixo que mañá pola mañá que se pasaba por aquí, entonces... Traballo feito. Imos descansar. Imos aló. Vente comigo, Manolo, conduces ti? Conduces ti? Que eu teño carné.